Elas están con todas as ganas e con todas as ganas e intención de volver á competición e a xogar nos 3 puntos e sumar outros 3 e seguir así. Nós, ao final, levamos co partido da Comercial na cabeza xa 2 semanas e estamos deseando que chegue. Sabemos que o Comercial é un histórico de Lugo, ao final o ano pasado estivo competindo por o ascenso a primeira hasta que se tuvo que cancelar, iban cuartas, sabemos que teñen un moito potencial arriba, elas chegan acá o domingo e sacan algo positivo, eses partidos vanos xogar coa maior das intensidades e das gañas, pensando que todo se poida chegar a disputar na última xornada no seu campo contra nós. Temos que loitar cada partido como si fose unha final, que gañes con relativa solvencia moitos encontros dá pé á relaxación, pero ao final é comprensible.